amigas e amigos. Pido o voto para a Alternativa Galega de Esquerda, para o Bloque Nacionalista Galego. Pido o voto para o BNG, pido o voto, polo tanto, a favor de Galiza, para ter peso en Madrid, para facernos respetar. A favor da democracia, goberno para a xente e non para os banqueiros. Voto o BNG polo dereito a producir leite ou a construir barcos. Dereito ao traballo na terra e ao salario digno. Dereito á sanidade, ao ensino público ou á vivenda. Pido vos o voto para o Bloque Nacionalista Galego, a única alternativa galega de esquerda con posibilidade real de ter representación no Congreso e no Senado. Tamén o voto para construir outra Europa. Votar BNG tamén é votar por outra Europa. Dende logo, outra ben diferente a que construíron, entre outros, Partido Popular e Partido Socialista. No, outra Europa a que defendeu e defende o Bloque Nacionalista Galego, a da democracia, a dos povos, a da cohesión social e territorial. Quero facer unha apelación a que o día 20 de novembro ninguén quede na casa, a que todos acudan a votar. Por que é necesario votar se queremos mudar este estado de cousas? Por que é necesario votar se queremos que ninguén se arrepinta o día 21? E quero facer un chamamento especial a todos os galegos e galegas que leven a Galiza no corazón e a todos os homes e mulleres de esquerdas deste país. Apelo a todos a que voten BNG, a que concentren o seu voto no BNG, porque somos a forza útil para defender a Galicia e para propiciar un cambio real. Tempo de reaxirmos. É momento de tomarmos o noso futuro nas nosas mans e de participarmos activamente na vida pública con o noso voto. É o momento de decirmos que non ao neoliberalismo e ás súas políticas de recortes sociais. É tempo de alternativa e non de alternancia. É tempo dunha alternativa galega e de esquerdas que nos defenda. E en Galiza, esa alternativa galega e de esquerdas é o Bloque Nacionalista Galego. Mantemento e a universalidade dos servicios públicos, a sanidade, o ensino, as pensións, os servicios sociais básicos non poden seguir tambaleándose e provocando a maior desigualdade social coñecida nos últimos 20 anos. A reducción de máis de 600 millóns de euros dende que goberna Feijó en políticas sociais non impediu que a débeda se duplicara dende 2009. Son o PSOE e o PP os que están desangrando os nosos servizos públicos fundamentais e os felices tiburóns ulen ese sangue e están á espera de meterlle a dentellada mortal e privatizadora aos nosos dereitos básicos e ás nosas conquistas sociais. E hoxe, con este acto, non remata a campaña electoral do BNG. Hasta o domingo, ás 8 da tarde, enchamos as urnas de votos de dignidade. Ánimo e adiante co Bloque Nacionalista Galego. Hai moitos votantes socialistas que votan o Partido Socialista honradamente pensando que é a mellor maneira de parar a dereita. Eu dígolles que serán benvidos no Bloque Nacionalista Galego, que é a alternativa que verdadeiramente pode parar os pés á dereita máis reaccionaria de Europa, o Bloque Nacionalista Galego. Non teñades medo se nos chaman radicais. Hoxe, quen teña dous dedos de frente ten que ser radical. Radical! Radicalmente antisistema, radicalmente democrático, radicalmente combativo,
como os principios sobre os que sempre funcionou o bloque nacionalista galego e que necesariamente terá que seguir funcionando se queremos ser a alternativa necesaria para este país. Non vos quededes na casa, saíde coa cabeza ben alta, porque tedes a razón dos que fan propostas para un mundo mellor. E se algún día existe un mundo mellor, será por xente como a vos, por organizacións como o Bloque Nacionalista Galego. Amigos e amigas, antes de rematar, quixera pararme un momento para dar as grazas, porque a campaña toca o seu fin e é de ben nacido ser agradecido. Permitídeme que faga un alto e que teña en primeiro lugar unhas palabras de agradecemento para os meus colaboradores máis directos nesta campaña. Ao longo de case 3 meses de traballo extenuante, tiveron que soportar ás veces os meus nervos, en ocasión os meus maus humores, porque é moita a tensión que se acumula ao longo dun traballo tan intenso. Grazas pola súa paciencia e grazas pola súa axuda, porque sen a súa axuda, sen a súa colaboración, non teria sido nin sequer medio candidato. Permitídeme tamén, e apelo a vosa paciencia, que teña tamén unhas palabras de agradecemento a miña compañeira e aos meus fillos, por responder con comprensión e agarimo a miña ausencia. Permitídeme que teña unhas palabras de recordo para todo o persoal que traballa para o BNG. E por último, e sobre todo, para os miles de militantes e simpatizantes do BNG polo inmenso traballo feito nesta campaña. O BNG puido a presentarse a estas eleccións coa cabeza moi alta polo inmenso traballo feito todos estes anos no Parlamento do Estado. E podemos rematar hoxe este acto coa cabeza moi alta polo inmenso traballo que fixéchedes nesta campaña. E tede a seguridade que o traballo sempre dá froitos. Guillerme sempre se encarga de lembrar que a riqueza, e isto é moi importante recordarlo nestes tempos donde os mercados queren impoñer a súa dictadura, Guillerme sempre se encarga de lembrar que a riqueza nace do traballo, non do capital. E o noso traballo, o voso traballo, é a principal riqueza do BNG. E vai dar froitos o 20 de novembro, tédelo seguro. Tede a certeza total e absoluta. Pero para iso, atrévome a pedirvos un último esforzo, que non descansemos até o final. E, polo tanto, permitídeme que remate este acto como empecéi. Galegos e galegas, votade co corazón e coa razón, porque o BNG ten a Galiza no corazón e na cabeza, como temos no corazón e na cabeza os ideais de democracia, máis democracia, unha democracia real, os ideais de traballo, compromiso co mundo de traballo e os ideais de xustiza social. Por eso pídovos, co corazón e coa razón, un último esforzo para que haxa miles e miles e miles de votos por Galiza. Votade por Galiza, votade polo Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias.